Din que convén ter en conta o pasado para entender o presente e tomar decisións acertadas cara ao futuro. Para analizar hoxe con perspectiva o 40 aniversario do Estatuto de Galicia, é preciso lembrar a orixe do seu antecesor cando en referendo do 28 de xuño do 36, ano aciago, os galegos votaron en masa un texto aprobado con auténtico fervor patriótico. E aínda que non puido ser aprobado polas Cortes, polo alzamento militar, foi clave para que Galicia formase parte das tres nacionalidades históricas, con Cataluña e Euskadi, pese ao escaso entusiasmo de hai 40 anos. Nin a machacona ladaín promocional Anque chova bota logrou estimular o interese dos galegos entón estatu escépticos. A transición política caracterízase por unha evidente simbiose entre a sociedade española esperanzada na ansiada liberdade e os medios de comunicación en idéntica sintonía. O símbolo da época foi o que entón se chamou Parlamento do Papel, coa aparición das primeiras firmas de opinión política. Quizáis, en ningún momento como entón, os diarios impresos tiveron tanta capacidade de influencia e de xerar estados de opinión. Como todo proceso novo, políticos e xornalistas tiveron que ir aprendendo sobre a marcha a configuración de espazos de liberdade e autonomismo, mesmo na propia configuración do Estado coa particular forma de descentralización autonómica. A defensa da propia identidade facíase tanto máis difícil en Galicia fronte a Cataluña e Euskadi pola tendencia escasamente reivindicativa na nosa terra tanto das grandes cidades como do rural. A pesar da reclamada exixencia das nacionalidades históricas por recuperar os seus vellos estatutos, as forzas políticas xurdidas das eleccións de xuño do 77 non se mostraban tan ardorosamente defensoras do Estado das autonomías. Lembremos aquel café para todos que Clavero Arévalo quixo sacar adiante fronte á oposición de só unha pequenísima parte dos seus propios militantes galegos. Máis que razóns de confianza nas posibilidades do autogoverno, a reivindicación que Galicia fixo da necesidade de contar cun estatuto propio hai que buscala no efecto emulación respecto do que se vía en Cataluña con aquela memorable volta de Tarradellas e aquel "ya soca aquí", como na parálisis sufrida pola decisión en xuño do 77 da Asamblea de Parlamentarios de Galicia de crear unha comisión específica que elaborase o texto estatutario. Foron esas circunstancias as que levaron aos galegos fartos a sair á rúa na máis nutrida manifestación que se lembra nunca en Galicia. Foi o 4 de decembro do 77, 300.000 en Vigo, 100.000 na Coruña, demandaron o Estatuto de Autonomía. E de igual modo foi novamente a sensación de agravio que respecto do texto estatutario saído da Comisión dos 16 no 79 supuxeron os recortes realizados nos meses seguintes pola Asamblea de Parlamentarios Galegos e o máis trascendente definitivo daquela Comisión Constitucional do Congreso, tamén no 79, onde se chegou a pôr en boca de Fraga que eses recortes que se daban en Galicia era porque aquí non había metralletas. Ele desmentiu, non, pero aí quedou, como aquelo de "la calle es mía". Daqueles lodos surdiu o Estatuto de Altraxe. Para cando no 80 as forzas políticas decidiron os pactos do Hostal, a reivindicación da autonomía perdera boa parte do seu entusiasmo social inicial e alentouse a máis firme contestación por parte de toda a prensa galega. Exigo a participación do electorado na ratificación do Estatuto, apenas un 28%, foi unha victoria amarga que retardou moitas decisións. Pero o importante daquela é que se dera o primeiro paso das célebres mil millas. Que fixo a prensa galega no proceso? Caracterizada daquela por negocios de tipo familiar, ancorada nas máis artesanais fórmulas de impresión e acomodada a atender a realidade máis próxima, provincial, local, comarcal, a prensa galega da época tivo que afrontar a doble responsabilidade de adecuar os seus sistemas de producción ás novas tecnoloxías de offset e, ao propio tempo, afrontar unha reconversión mental para adaptarse informativamente aos novos tempos políticos máis cheos de incertezas que de certezas. O camiño percorreuse con evidentes riscos, pero tamén coas súas virtualidades. Foron da man políticos e xornalistas, máis próximos entre sí do que aconsellaría o sentido común, pero desde a mesma idea de camiñar xuntos
para favorecer ese clima de construcción entre las dos partes. Aquella etapa caracterizóse por un alto grado de respeto por el trabajo alleo, es en las presiones que la prensa tuvo que sufrir de parte de la clase política a medida que ésta disponía de más contundentes y casi siempre monetaristas fórmulas de convencimiento. Prensa y política souberon estimular una inexistente vindicación autonomista, más desde un cierto seguidismo que se hacía en Galicia respecto de otras comunidades, antes que por convicción en las bondades del autogobierno. Fue una fórmula, a agravio, a aldraxe, que caló muy fondo y puso en pie de guerra a centos de milleiros de manifestantes en los cuatro puntos cardinales de nuestra tierra. Fue o nunca visto. La propia autonomía, no sé discorrer, creó autonomistas, por supuesto que entre los jornalistas, pero también entre los propios políticos, como evidencian algunas de las escépticas actuaciones y manifestaciones de los propios protagonistas de la preautonomía. Recuerdo en nuestra redacción que un alto responsable del equipo de jornalistas de la época llegó a preguntar en plena redacción: ¿pero cuándo se acaba esto de autonomía? No más convencidos mostrábanse moitos políticos encargados de elevar o carro autonómico adiante sin competencias ni medios materiais. Foi a doble circunstancia de no asentarse en una capital de provincias y de situarse en Santiago, a ciudad en la que transcorrerían los principales feitos políticos, las que le dieron a El Correo una perspectiva que terminó por imponerse o su tradicional conservadurismo. Tanto desde la proximidad de los protagonistas del cambio como en el firme convencimiento de que Santiago estaba llamada a ser a capital de todo ese proceso. Por eso, o xornal compostelán alentó desde el primer momento a inteligente decisión de la Corporación Municipal de ceder parte de sus instalaciones de Raxoi para los inicios de una preautonomía tan feble de medios que todo tuvo que buscar de prestado, desde a su sede a do propio Parlamento. A El Correo correspondió la difícil tarefa de defender a capitalidad, defenderla a muerte, frente a otro más poderoso medio de comunicación, e axará la apatía de la ciudad, ainda que con respaldo, sí, do resto dos xornais, da mayoría dos parlamentarios de Galicia. Nese clima de colaboración reivindicou para o futuro Parlamento os mellores edificios da cidade, defendendo incluso a reconversión do Instituto Rosalía de Castro, defensa que se atopou coa franca oposición de profesores e pais, querían pouco menos que matarnos. E aplaudimos cando a bella sede do Reximento Infantería Zaragoza 12, Dios mío, eu fui un militar aquí, onde nos encontramos hoxe, acolleu representantes da vontade popular. Esa proximidade aos aconteceres políticos, aos que soubo estar atento ao xornal, propiciaron que a información que se xeraba en Santiago empezase a ter unha concepción máis galega que localista, nun proceso de construcción identitaria que se iría consolidando a medida que os medios económicos, a transferencia de competencias e as decisións políticas emanadas de Xunta e Parlamento tiñan alcance galego. Como lógica consecuencia, moi pronto, o xornal da capital arbitrou como sección estrela de Galicia, no seu conxunto, o cambio de relegar o que ata entón era tradición na prensa, a súa dedicación localista e comarcal. Esa foi, acaso, a maior contribución da prensa e, polo tanto, do xornal no que traballo, no proceso da transición. Facer posible a xeración dunha identidade común de Galicia por encima de intereses concretos ou visións localistas. Advertir, denunciar o irracional dunha marxinación secular e sinalar as propostas de autogoverno como a mellor fórmula de progreso e autoafirmación. Desde entón e ata hoxe, un dos nosos lemas é para saber que pasa en Galicia. Nos dicimos así na casa: Galicia una, capital Santiago, pero es cosa de andar pola casa, nada máis. Somos un diario de edición única con versión digital, internautas en 194 países. En Corea do Norte, en Chad, ningún. Que non cambia ninguna das súas páxinas. Universaliza desde Santiago a máis potente información de carácter autonómico. En 40 anos pasamos de case o máis absoluto dos desprezos cara ao sistema descentralizado a ser paladins do autogoverno. Demos un salto espectacular desde o escepticismo a valoración e a autoestima. En Galicia é impensable vivir hoxe a marxe das institucións que conforman o noso modo de vida.
4 décadas despois, según contaba el Correo nas súas páxinas estes días, Ana Pontón aspira que Galicia sexa considerada nación. Gonzalo Caballero reclama máis dunha trintena de transferencias pendentes. Os presidentes Feijóo e Santalices acaban de render homenaxe aos creadores, discípulos e seguidores da xeración NOS e creen que o que hai un século soñaron cumpliuse nunha gran parte. E o bo e xeneroso amigo e colaborador do Correo, Carlos Mella, completa a cita con aqueles intelectuais conseguiron que Galicia pasase de ser unha idea abstracta a un traballo por facer. Agora, a nós, correspóndenos facer camiño a andar e oxalá que os soños de hoxe se convertan en realidade tanxible. Moitas grazas.